Fíxense o que lles a contar hoxe, haberá crise, non chegamos a fin de mes, todo isto, pero almorzar fora case ninguén o perdoa e, ademais, Bernardo, é que non escatimamos. De feito, máis do 80% dos españois son de almorzar fora. E eses 8 de cada 10 ven algo imprescindible, o de almorzar na rúa. Ben sexa o clásico café con leite e churros, entre 3,5 euros e 4,5 euros, dependendo do local e da cidade, máis completo se cambiamos o sólido do churro por unha tosta de manteiga e marmelada das de toda a vida, que xa nos sobe os 5-7 euros, pero nos últimos anos gañaron forza as propostas saudables. Tosta de pan artesán, con aguacate, con xamón serrano, con tomate relado e con aceite de oliva, acompañada dun café ou dunha infusión. Xa nos imos aquí os 8-10 euros, pero é que no nivel máis moderno, ou máis premium, atopamos almorzos brunch, que se chaman agora café de especialidade, zume natural prensado en frío, croissant de pistacho ou un recheo gourmet, froita ou mesmo iogur ou ovos. Hai quen engade un bol de açaí, esa froita da Amazonía rica en antioxidantes. Aquí a conta xa nos sobe facilmente os 12, 15 ou ata 18 euros, que hai menús do día por menos cartos. Mudan os hábitos e facemos do almorzo un encontro social o que damos a mesma importancia ou máis que o tardeo ou as quedadas nocturnas para empezar o día con enerxía? Que pensan na rúa? Somos un país de bares, pero xa dende primeira hora da mañán, porque máis do 80% dos españois almorzan fora da casa polo menos un día a semana. A min caduca o leite na casa. Non tomo leite na casa nunca. Veño desayunar fora todos os días. Yo soy más de desayunar fuera. O sector hosteleiro vive un gran momento, porque o negocio xa non é só a hora da comida e das ceas, e moitos xa viven do novo mercado dos almorzos gourmet e dos brunch, que non deixa de medrar. Cando salgo por aí, si pido algo máis elaborado, como unha tosta de aguacate con ovo e un café. Tostas así con huevos poché, aguacate con salmón. O domingo, pois, a mellor algo máis dulcito, con xa un corazoncito aí a plancha con a súa cruña, pero bueno, limitándose, que somos maiores, pois esa xente xoven, eu vexo que desayuna, madre de Dios, al estilo inglés. E aínda que os almorzos máis elaborados os deixamos, sobre todo para as fins de semana, os datos din que 8 de cada 10 traballadores non renuncian ningún día a tomar o café no bar. Con todo, semella que na rúa aínda hai quen se resiste a sucumbir a esta nova moda. Yo en casa, toda la vida, fruta y café con leche. Solamente me encanta cuando voy de viaje en los hoteles, que como todo lo que hay. Con zumo siempre. Zumo de naranja natural. Pero certo é que a hostelería non lle queda máis remedio que adaptarse aos novos hábitos de consumo ante unha sociedade que cambia, porque mentres a copa nocturna vai a menos, consolídase o almorzo, o tardeo e tamén a hora do vermú. O horario poderá cambiar, pero os bares que non os saquen. Claro, e que tal é o filón para a hostalería de cos almorzos, que, a ver, estamos afeitos ás cartas do restaurante cando imos a comer, pero que agora, Alba, tamén hai cartas cando imos a almorzar, non escatiman, temos de todo, compañeira. Que sorte viven esta mañá que me mandastes de papatoria. E mirade de que xeito, menudo almorzo temos aquí. Doce, salgado, aguacate, ovo, xamón serrano, tomate cherry. Gabriela, temos un poquinho de todo. Sí, exactamente. Aquí nos especializamos en lo que es el brunch, los desayunos y almuerzos bastante potentes y contundentes. Non sei eu si nestes novos hábitos de consumo, de fortes almorzos e pausas a media mañá, hai un perfil. É a xente nova que pide isto? É a xente máis maior? Tenemos todos los perfiles, lo que son la gente joven, gente adulta, familias, tenemos bastantes perfiles. Todos universitarios que tamén veñen as pausas. Exactamente, tenemos los universitarios sobre todo. Fixadevos que o plato máis demandado, por si vos lo preguntades, son as tortiñas. É que isto non falla. Sí, son muy ricas y es bastante completo. Tiene lo que es el yogur con granola, lo que es huevo, tiene proteína, tiene carbohidrato, un desayuno bastante completo. Moitísimas gracias, Gabriela. É que somos larpeiros, hai no que decir así. Martín, isto queda para ti e para min despois que imos papar. Pero quero mir tamén ca clientela. Que pedistes por aquí? Es un brioche con una mantequilla de cacahuete. E leva plátano, non? Polo que vexo, é mel. Sí. De onde sodes vos? De la Florida. De Florida, Estados Unidos. Ali tamén se almorza forte, tamén se toma disto? Sí, bastante, sí, sí. Vos que sodes máis de doce ou de salgado? Lo dulce.
Sí, coincidimos? Sí, lo dulce tamén. É que a verdade é que para esas primeiras horas da mañá casi pide máis. E non solamente papar, tamén beber. A Alexis xa mo ten preparado. Que me traes por aquí? Especialidad de la casa, un café irlandés que lleva nata, toque café, avellana y nuestro bizcocho casero, que es el más solicitado aquí en Choiva. Nada, vou non levar para a mesa e xa despido a conexión porque nós temos que almorzar, compañeros, así que aquí quedamos. Desexádenos un bo proveito. Pero que maravilla, verdade? E de todo non sabría que escoller. A mí que agobiame moitas mesas con tanta comida, non sei por onde empezar. Gloria, verdade. Pero ti eres das que queda para almorzar? Porque eu xa quedo para almorzar, teño que dicilo, Gloria. Eu almorzo nada máis levantarme. Levántome cedo, normalmente, dame igual que sean as 5 da mañá que sean as 6 menos cuarto, dá igual. E almorzo potente, porque teño moita fame. E además é conveniente que coma, porque se te enfrentas conmigo sin que teña nada no estómago, máis ben... E fas o plan de quedar con amigas para almorzar? No, para tomar café. Pero eu normalmente, se é pola mañá, o café nunca vai solo. O sea, son eu a única que queda para almorzar? En serio? Ningún de vos? Hai persoas búho e persoas alondra. Eu son búho, totalmente. Eu se quedo é pa cenar. Será horario este do termómetro. A mí se me mandan madrugar para quedar, vamos mal. Pepo. Eu pertenzo a ese grupo minoritario, pero selecto de xente que nada máis que toma o café bebido, que somos un 4% dos españois que tomamos unha bebida quente para arrancar o día, porque a mí a verdade é que non me pide moita comida, moito sólido, pero a mí o que me vai pensar todo isto é esa mensaxe de que hai que almorzar como a un rei, comer como a un príncipe, cear como a un mendigo. Hai xente que toma en serio e debe dir unha porcentaxe ao mellor do salario do que vas gañar do día, pois ao mellor un 15% no almorzo ou un 20%, porque como escoita alguén que diga que non chega a fin de mes e ande a tomar unha tosta premium con aguacate, non sei que máis, ainda lle rompo a cara de por favor. Pero por que credes que nos gusta, María, tanto almorzar fora? Porque é verdade que para moita xente é un ritual, aunque como di Pepo, vayan sustos, a min o meu churriño, o meu café aí no sitio de sempre non mo quita nada. Hoxe en día tamén se puxo tanto de moda estes desayunos que che caen os ollos cando estás, ao mellor ti ibas pensando en tomar un café, pero ves pasar todo isto por diante e ti dis, eu quero isto tamén. E logo tamén ten moitísima importancia, cambiamos os hábitos. Fai 10 anos a xente desayunaba toda na casa. Agora, de 10 anos para aquí, o 80% desayuna fora. Por que? Unha por eso, porque cho venden moi ben. E outra porque vivimos moito máis de día e non de noite. Igual que damos máis para desayunar que para cenar. Bueno, é por a incorporación ao traballo de moita xente que antes non traballaba. Claro. O sea, as mulleres tamén ás veces pode ser que non teñamos tempo para facer na na casa. Un almorzo ca tostada, aguacate... Que si te tens que poñer... as costumbres e os funcionarios. Vou dar un dato porque eu ás veces teño esperado tanto para que me sirvan que me compensaba o tempo facelo na casa 2 ou 3 veces. Eso é certo. Porque os sitios enchense de público e o ritmo das cociñas é o que é. E cos bares na hora punta da mañá. O almorzo é moi importante. Nas aldeas sabémolo moito. Nos, a xente facía o seu traballo da mañán e logo sentabaste un pouco na cociña e collías un trozo de tortilla que che sobrou do día anterior, o chourizo, o pan, un pouco de viño e tal, porque che dá unha energía para aguantar hasta as 3 da tarde e porque é unha das comidas máis importantes do día. Entón hai que darlle unha importancia que ten. Non, aí estou completamente de acordo con vos, con Gloria, eu sen almorzo non vou a ningún lado. Ti como te explicas isto, Héctor? Aí o truco no almorzo está en meter hidratos de carbono complexos. É dicir, se por exemplo metemos... Eu lle pregunto se son complexos. Pero a ver, definamos, que é un hidrato de carbono complexo? Pois son os de absorción lenta. É dicir, se ti, por exemplo, no almorzo meteslle, por exemplo, algo que sea de fariña refinada, a ver, isto que estamos vendo aí, estamos vendo circular almorzos nese bar. Claro, pero aí que son hidratos complexos? Pois serían, por exemplo, eses hidratos de carbono que nos dá o pan integral. Por exemplo, se a torrada de pan é de pan integral, vai, en vez de xenerar un pico de glucemia alto, decir, vale, xa comín, xa estou saciado, e ao cabo de 2 horas volvo ter fame, o que temos que facer é meterlle, por exemplo, esa tostada de pan, pero en pan integral, porque vais a absorber máis lentamente e durante máis horas imos estar saciados. E así, pois, xa que vamos gastar moitos cartos, como decía Pepo no almorzo, pois rentabilizámolos un pouco máis. E onde van as sopas de antes, as sopas co pan, que baratiñas eran, unha taza de sopas, ibas mantido
ese apartado, as tortitas, creo que nos dicía Alba, creo que máis triunfaba, non. Podemos meter tortitas algún día a semana para darnos... Con farina integral, as tortitas. Ese día extra que todos queremos ter un extra e tomar as tortitas. Pero todos os días tortitas non pode ser. E ti eres de almorzar fora, porque é verdade que no mundo da sanidade é moi típico ver vos os enfermeiros, os doctores, non, por aí almorzando. Fanse tamén relacións públicas ou Sí, que? hai esa parte tamén, claro, de ver outras persoas, de falar, igual que fai na xente pois no bar, non? Que baixa, comenta a actualidade, fa o partido de onte, toma algo e marcha. Pero sí que é certo que eu son de almorzar na casa algo rápido e tirar para adiante, porque pásame como Pepo, cando me levanto pola mañá é que non teño moita fame, entón como 4 cousiñas e tiro. A mí parece un planazo de quedar para almorzar. Teño bo que dicir. Nais, por exemplo, que teñen rapaces, eu quedo con moitas amigas que teñen fillos, deixan os rapaces no colo e almorzamos. Claro. E aí, pois, comemos o día. Hai un respirinho. Pero eu teño que confesar que eu teño unha cara B tamén, que é cando ando de vacacións por aí, e nos hotéis nos que paro, hai un buffet. Porque aí non hai lugar para espera. Meter a reventar. E tampouco hai que gastar, porque está incluído. Entón aí é cando nos volvemos... Asaldo o buffet. Teño comido un buffet dun día e chegarme por unha semana. Non